E para tapear, lugo. E como cada ano, a cidade a estes pequenos petiscos coa 13ª edición do concurso de tapas que terá lugar do 1 ao 17 de setembro. Un evento que pretende dar a coñecer o turismo gastronómico da cidade. Durante esos 17 días vamos a poder degustar os nosos mellores bocados e vamos a poder catar eh, bueno, pues toda... Eh, todas esas iniciativas levadas a cabo por eh, os cociñeiros e cociñeiras eh, que están traballando eh, na hostelería eh, lucense. O arranque do concurso, sabedes que vai a ser o día eh, o primeiro día, que será o, o xoves 31, Eh, no mesón Colón, como ven sendo tradicional, posto que foi o gañador do concurso do ano pasado. 40 locais hostaleiros de diferentes zonas de Lugo participarán neste certame coas súas mellores creacións. Un concurso no que decidir o gañador está nas súas mans. O gañador do concurso de tapas vai a ser o establecemento que elixe o público, eh? que elixe o xurado popular. E o gañador que eh, nomee o que designe o xurado profesional será o que nos represente alá onde haya que está teña que estar representado o concurso de etapas de Lugo. Con este vídeo promocional no que se recolle un resumo do programa desta edición, a Fundación TIC súmase á Asociación de Asteleiros de Lugo. Estamos moi satisfeitos de poder colaborar coa Asociación dos Taleiros en esta e en outras actividades, como está facendo a Fundación TIC con máis de 150 asociacións ou entidades do eido social que están facendo que realmente ese valor, esa calidez, esa calidade humana e profesional que temos na provincia de Lugo chegue a todos os lados. Unha deliciosa oportunidade para desfrutar de apostas gastronómicas en miniatura.